Toca falar en este capítulo de por que se produciu unha revolución en Rusia. En Rusia produciuse unha revolución en 1917 durante a Primeira Guerra Mundial, como falamos, que fixo, entre outras cousas, que Rusia se retirase da guerra e asinase un tratado de paz con Alemanha, aquel tratado de Brest-Litovsk do que falamos. Bueno, a guerra catalizou esa revolución, acelerouna, por así decirlo, que se producise algo, e que se producise a mellor nas condicións en que se produciu, non sea unha revolución de carácter socialista, comunista, marxista. De todas maneiras, algo tiña que producirse porque a sociedade rusa e o goberno ruso non evolucionaran igual que evolucionaron o resto dos países europeos, non evolucionara cos tempos. Aquí fala de un imperio autocrático. Autocrático quere decir que o poder está todo en mans de unha sola persoa. Aquí temos o último zar e a súa muller, a zarina, e era Nicolás II, e o zar, como decimos, era un autócrata, tiña o poder absoluto. Non estaba suxeito, non había un parlamento, non había ningún tipo de constitución, e era un monarca absoluto como antiguamente, como hai 100 anos antes no resto de Europa. O control sobre o pobo pois asegurábase a través dunha burocracia, unha corte de funcionarios e un exército poderoso, non moderno, pero si poderoso e grande, e a Igrexa Ortodoxa era outro dos, o sea, entre os tres, exército, burocracia e Igrexa Ortodoxa eran os piares do réxime sobre o que se sostiña. A Igrexa Ortodoxa tiña, como dice aquí, unha gran influencia sobre todo nunha poboación que era, na súa maior parte, analfabeta. Un 80% da poboación seguía sendo analfabeta. Como vimos, en España seguía habendo un porcentaxe tamén importante de poboación analfabeta, pero nunca se chegaba a estes extremos. Bueno, vemos aquí algún exemplo de religiosidade rusa. Bueno, en cuanto a economía de Rusia, pois seguía sendo un dos países máis atrasados de Europa. Seguía a agricultura é a base fundamental da economía e a terra estaba en mans sobre todo da aristocracia, dos privilexiados e tamén da Igrexa Ortodoxa. Os campesiños seguían estando sometidos a un réximen feudal ou semifeudal e mantiveronse na servidume hasta 1865, seguía habendo servos e incluso, inda que se aboliu en 1865, pois mantiñase na práctica, porque esa nobleza terratenente e a Igrexa pois eran inmensamente poderosos. Mentras tanto, pois estaba nacendo unha pequena industria, un proceso industrializador en moi poucos sitios, en zonas moi concretas como podía ser Moscova, que é a actual capital, San Petersburgo, que era a capital en aquel momento, que despois chamouse Leningrado e agora volve a chamarse San Petersburgo, en a zona dos Urais, que son esos montes que separan Europa de Asia. A maior parte desa industrialización pois estaba financiada con capital estranxeiro, sobre todo francés e británico, e tamén alemán. Bueno, pois aí en esos sitios pois xurdiu un proletariado industrial que non era moi numeroso en total, en relación co total da sociedade, pero que sí que era numeroso en esas zonas industriais. Bueno, ainda con todo, pois vivía tamén en condicións miserables. Bueno, o zarismo pois tiña movimentos de oposición. De feito, pois o avó de Nicolás II fora asesinado por anarquistas. Bueno, pois as primeiras correntes que houve pois eran basicamente de carácter populista, anarquista e tamén o marxismo pois calou sobre todo entre o proletariado industrial. De carácter marxista era o Partido Obreiro Socialdemócrata Ruso, do cual pertenecían pois Lenin e outro personaxe importante como era Trotsky, León Trotsky, Lev Davidovich Bronstein, que utilizaba o pseudónimo de Trotsky,
Lenin, o seu nome era Vladimir Ilich Ulyanov. Este partido pois dividiuse en dúas correntes, os mencheviques, que eran os minoritarios, e os bolcheviques, que eran os mayoritarios, que eran partidarios dunha revolución para acabar co zarismo e levar a Rusia á dictadura do proletariado, como propoñían as teorías marxistas. Bueno, despois houve tamén outra serie de partidos, aquí falamos de unha serie de partidos. Pola esquerda pois estaban os eseristas, que era o Partido Socialista Revolucionario, que eran terroristas, o sea, partidarios tamén do terrorismo en moitos casos, e pola dereita pois estaban un movimento liberal, que era o Partido Democrático Constitucionalista, que as súas siglas en ruso líanse como cadetes e chamaban os cadetes. Vale, imos a mencionar, houve unha revolución dúas revolucións en 1917, pero antes houve unha revolución, unha revolta, en 1905. Aquí non o menciona, pero eu penso que é importante falalo, que esta revolta produciuse porque en 1905 Rusia acababa de ser derrotada nunha guerra que durou ano e pico por Xapón, a guerra ruso-xaponesa. Unha derrota nunha guerra pois implica graves perdas, non só territoriais, sino tamén económicas, e implica que caia a moral do país, o goberno meteuse en gastos e necesita subir os impostos, etc. Bueno, que iso provoca sempre pois, unha crise económica. Fronte a esta crise económica e esta fame que había en aquel momento, pois tuvo lugar unha manifestación pacífica en San Petersburgo fronte ao Palacio de Inverno do Zar, o que agora é o Museo del Hermitage en San Petersburgo, e esta manifestación pacífica pois foi reprimida pola Guardia Cosaca do Zar, que disparou contra os manifestantes. Bueno, pois eso foi o que se chamou o Domingo Sanguento, e eso pois generou en manifestacións, en folgas, e empezou a haber unha organización, o que se chamaron os soviets, que eran organizacións, consellos formados por campesiños, por obreiros e por soldados, que empezaron a organizarse. Trotsky pasou a ser o presidente, o líder do soviet de San Petersburgo, da capital. A capital en aquel momento estaba no Báltico, a cidade actual de San Petersburgo tamén. Ante esta situación, Nicolao II pois, non tuvo máis remedio que ceder. Cedeu e acordou pois, convocar unhas eleccións por sufragio universal e elexir un parlamento que se chamaba a Duma. Ese parlamento tamén propiciar tamén unha reforma agraria. Todo eso non se fixo, había un ministro que se chamaba Stolypin, que era o que intentou facer esa reforma agraria. Todo eso pois non se cumpliu, e de feito o Zar pois acabou clausurando a Duma en poucos anos e volveu a gobernar autocráticamente. En cuanto pasaron pois todas estas protestas, pois el volveu ao seu e acabou con todo este pequeno inicio de democracia. Con isto chegamos a 1914. Isto xa o vimos, en 1914, pois Rusia tiña asinado un tratado con Francia, un tratado con Inglaterra, e aparte pois, dos seus intereses na zona dos Balcáns, apoiaba a Serbia. Entón, cando Serbia foi atacada, Rusia empezou a mobilizar as súas tropas, e cando empezou a guerra, pois Rusia invadiu Prusia Oriental contra Alemanha. Se vos acordades, Rusia foi derrotada por Alemanha, por Prusia, nas batallas de Tannenberg e dos lagos Masubianos, o país, o exército, pois non era un exército eficaz, non se podía mover, non tiña sistemas de transporte eficaces, non tiña armamento moderno, non había ni siquiera a veces botas suficientes para os soldados, nin comida, non solamente para os soldados, sino tamén que os soldados tiveron que ser sustituídos nas fábricas por mulleres e por outra serie de persoas, abandonaron os seus cultivos dos campos, etc. Isto trouxo fame, malestar,
bueno, que todo isto desacreditou xa de por sí o goberno de Nicolau II. De feito, cando Nicolau II se foi a dirixir as tropas ao frente, quedou a súa muller, a Zarina, pois ainda se desacreditou máis, porque era unha persoa bastante odiada, e aparte pois estaban en mans tamén dun visionario que era un curandeiro que estaba curando a seu fillo, que era hemofílico, que era Rasputín. Bueno, pois todo isto levou a que prendera esa mecha revolucionaria, como decía Lenin, que estaba exiliado en aquel momento en Suiza, decía que a guerra foi o máis precioso agasallo que lle fixo Nicolau II á revolución, porque a guerra favoreceu que todos estes movimentos de oposición tuvesen a máis apoio e tuvesen o seu momento para intentar derrocar o zarismo. E derrocaron, como veremos no capítulo seguinte.